Por aquí para o estrado. A ver, podedesvos subir unhas arriba e outras abaixo. Bueno, a ver, estes son villancicos conocidos. O bonito sería que aquí rezáramos todos, porque isto sí que é un rozo. Verdad, Santo André? E así que hasta vou cantar eu. Bueno, empezamos cunha panxoriña galega que se chama Como un sombreiro de palla. A ver, estas repíteme aquí o maestro que son para cantar todas. Había algún que cando estaba no goberno falaba moito, pero agora miro por ele e non o deixo abrir a boca. Los peces en el río. Como beben los peces
próxima aquí pon en el portal de Belén, pero todos la conocemos por la Mari Morena. Ten moitas panderetas por aquí. Bueno, familia, porque isto hai que dicir que é unha familia. Isto acabouse. Acabouse por este ano, pero po ano que ven aquí estaremos outra vez. Santo André mira por nós, mira por toda esta xentiña, para que po ano que ven podamos estar todos e aínda máis. Bueno, é que mellor que despedirse que dándolle aí ao pé un baile, ritmo dunha panxoliña de Gregorio López, que era o mestre do mestre, que se despierte. Bueno, gracias Zarracós por poder facer outra vez cada ano esta velada. Gracias, señor Abade, non sei se está por aí o cura, pois por prestarnos, deixarnos ter este local tan acolledor para estas cousas. Volvo a insistir, isto fora de parecer unha irreverencia, pois penso que é unha forma
de rezar xuntos aquí neste sacro lugar. Pois nada, gracias a todos por a súa presencia e hasta o ano que vem. Bueno, perdón, o jefe da José Manuel, sei que quería dicir aquí unhas palabras como representante desta magnífica asociación. Bueno, eu non son moi dada estas palabras, ni moito menos. Daros as gracias por vir aquí. Este ano cadrou en semana, é máis difícil vir. Gracias a todos por vir aquí e por encher unha iglesia nunha cousa que non sea un enterro. Gracias a todos por vir. E, bueno, gracias a toda esta xente, os acordeonistas, a nosa profesora de pandreta, a todos os que viñestes cantar e participastes altruistamente nesto, gracias a todos, e que dois ser humano.